Desde Galicia Libre, hoxe quixemos falar con Ricardo Suárez, concelleiro do BNG en Noia, e con María Xosé Suárez, concelleira do BNG en Outes, sobre a problemática que está acontecendo coa restauración de Ponte Nafonso, da ponte de Ponte Nafonso, que é unha ponte do século XIV, unha das pontes máis importantes como patrimonio histórico do país, e que parece que está sendo sometida a unha desfeita en todos os sentidos que nos van relatar aquí hoxe os nosos convidados. Benvidos ao Ardor, moitísimas grazas por atendernos, por contarnos o que está a acontecer aí. Como comeza todo isto que está sucedendo aí? Dádenos un pouquiño aí unha cronoloxía sobre o que está sucedendo e tamén cales son as consecuencias que está tendo sobre a propia ponte. Ricardo. Bueno, eu gustaríame salientar, non, en primeiro lugar, que o BNG desde un primeiro momento, pois cando se deu a coñecer o proxecto, que de feito, bueno, é unha cousa que o BNG tanto desde Noia como desde Outes levaba requirindo un montón de tempo, e de feito, bueno, pois estábamos moi ilusionados e moi contentos de que se fora a levar a cabo o que nos entendíamos que iba a ser unha restauración da ponte, e cando, bueno, pois cando se realizou a presentación do proxecto, a que foron convidados os alcaldes de Noia e de Outes pola Consellería de Infraestructuras, mais tamén os concelleiros do Partido Popular en Outes e non as outras forzas, o cal xa, bueno, pois foi un comezo con mal pé, non? Porque se convidou a grupos políticos que non estaban no goberno, neste caso, o grupo político de Outes, que é o mesmo que ostenta hoxe en día a Xunta de Galiza, pero non ao resto, non? Mais que, bueno, eu creo que pola xente sabes, bueno, pois que é unha cousa que o BNG defendeu por moitos anos. Entón, unha vez o coñecimos, vimos que non se recuperaba o peitoril de pedra. E dende un primeiro momento, antes de comezar a obra, o BNG defendeu públicamente que sería idóneo facer unha modificación antes do comezo da obra para levar a cabo este peitoril. Logo María poderá entrar en detalle, porque creo que incluso tuvo conversas con Patrimonio, non? Nos que lle negaban que houbera este peitoril e que fora unha ponte medieval, pero as fotos están aí. Entón, isto foi levado ao Parlamento pois non foi implementado por parte do goberno da Xunta, non? Mais adiante comezaron as obras e xa, pois, nese momento nos demos conta, bueno, se deron conta, nós xa o sabíamos de falar cos veciños, pois que ali había unhas tubaxes de telefonía. No canto de buscar unha solución para que iso non afectase ao proxecto, decidiron cubrir cunha soleira de formigón esas tubaxes e tamén as grapas, non, que houbera na anterior actuación que se fixera sobre a ponte, porque, bueno, non é a primeira digamos, o primeiro problema ou a primeira actuación problemática que se fai sobre esta ponte, xa ten unha historia detrás. Esta soleira eleva xa o firme, colocan por riba tamén pois uns adoquíns que poderían ter sido moito máis finos, obviamente iso conleva un traballo de canteiría que eleva o orzamento, pero non se quiso realizar, non se quiso facer, e todo isto, pois cando elevan o firme, nós volvemos a protestar, pedimos, non, unha vez máis, que haxa unha modificación do proxecto, pedimos que se intente paliar este problema e que se coloque o peitoril de pedra
se non o original, si un peitoril de pedra pois que reúnan as condicións equivalentes ao original. É dicir, non? Xa entrando no que aconteceu agora, pois vemos un peitoril que se eleva, a causa tamén da elevación do firme, o peitoril se eleva por riba dos tallamares, e se elimina, fai que non se poidan ver estes tallamares. Polo tanto, este é pois, a cronoloxía dos problemas, non? Pedimos que se faga un cambio de proxecto, efectivamente faise o cambio de proxecto, inclúese ese peitoril de pedra, pero non se inclúe un peitoril de pedra nas condicións nas que o pediu o BNG, e polo tanto, pois faise un atentado contra o ben patrimonial moi importante e que veremos se de algún xeito pois se pode solucionar. O caso é que ao subir o chan, non, por culpa das tubaxes que existían previamente, os peitorís sobrepasan completamente a altura inicial da ponte e tapan os tallamares, é dicir, os tallamares, que era quizáis a parte máis característica da ponte, máis identificativa, xa non se ven, a pesar de que seguen vendendo a ponte como unha das atraccións turísticas máis importantes dos dous concellos, resulta que tapan precisamente o principal sinal de identidade, non, María Xosé? Cales son as consecuencias que tivo este tipo de rehabilitación que fixeron no que é a imaxe da ponte? Bueno, pois efectivamente, como dis, o ter que levar o firme para tapar as tubaxes de telefonía en lugar de retiralas, que son o punto de toda unha cadea de erros, non? O non obrigar a Telefónica a retirar esas tubaxes que atravesan o centro dunha ponte medieval. Nada máis e nada menos. E que foron pasadas a primeiros dos anos 80, pois daquel xeito, pois como se fan as cousas por parte do goberno do PP, que imos esperar, non? Naquel momento o patrimonio tampouco actuou, tampouco fixo a súa labor, porque nós entendemos que sí tuvo que haber uns permisos por parte de patrimonio para poder pasar unhas tubaxes e hormigonar unha ponte medieval. E, por fin, chegou a tan desexada rehabilitación dunha ponte histórica impresionante en beleza, en características, é unha das pontes máis longas de estilo medieval de todo Galicia, o sea, e en lugar de facer unha inversión de casi 1 millón de euros para poñer en valor, que é así como se chama o proxecto, a ponte, o que fan justamente pois é eso, non? O sea, un atentado en toda regla contra unha ponte que é un ben patrimonial. É un ben patrimonial, é un ben social, é un ben que lle pertence a todos os galegos e a todas as galegas, non só aos veciños dos concellos de Noia e Outes. Eu, no seu día, unha vez que empezan as obras, chegamos á obra e o responsable do proxecto, da Xunta, dime que non van levantar as tubaxes. E digo eu, pero entón a cota da pavimentación queda por riba do enlousado original. E dime, sí, efectivamente. E digo eu, e cal vai ser a solución? A solución era encher a ponte de columnas de pedra que iban sobrepasar igualmente os tallamares e poñerlle unha baranda metálica. Co cal, a imaxe que íbamos ter, agora temos uns tallamares soterrados polo peitoril de pedra, que non é o peitoril nas condicións que se debería poñer, e outro non é o peitoril acaído en canto a volumen e a tamaño, porque o sobrepasa e quedan soterrados tanto pola parte de arriba como visto de xeito frontal, pero se puséramos, ou se tuveran posto a ponte, os postos de pedra ca baranda, o que estaríamos vendo hoxe en día sería igualmente unha aberración,
porque sería unha ponte ensaulada. Esa era a imaxe que íbamos ter da ponte en Afonso. E todo nace de non tomar a decisión de obrigar a Telefónica a retirar as tubases que nunca deberon de pasar polo medio e medio da ponte en Afonso. É unha improvisación sobre improvisación, non? É dicir, Dime. sobre a chafallada de non retirar as tubaxes inicialmente, ao final acaban improvisando un por riba do outro para intentar... E acaba nunha auténtica aberración e nun auténtico atentado contra o noso patrimonio. Eu, de feito, poño sempre o exemplo, e eu falaba, o sea, eu, despois de falar co director do proxecto, enterarme desto, pedín falar ca responsable de patrimonio do proxecto. En conversas con ela, chegou a negarnos que estuveran actuando sobre unha ponte medieval. Porque, como ben apuntaba o compañeiro Ricardo de Noia, esta ponte foi ampliada pois a finales dos anos... a finales do século... a primeiros do século XX. Pola estrada, non? Para ampliala. Foi ampliada por aí, por ese tema. E entón ela argumentábame que donde iban a actuar era nesa ampliación, que era do século XX, non era medieval. Digo, pero que me estás contando? Entón, o sea, as tubases tampouco pasan polo centro dunha ponte medieval. O sea, era surrealista todo aquilo, non tiñan por onde coller. Chegou un momento que incluso, nos interpelou, dixo, estades dicindo que tiña un peitoril de pedra e eu... non existe documentación dese peitoril. E digo eu, non, espera, colgamos e paso cheo agora mesmo. Fomos así, non? O sea, conversa tras conversa, hasta que ao final, a directora xeral de Patrimonio no Parlamento, en comisión parlamentaria, nunca chegou a comparecer, e comparece na última comisión, que o defendeu o tema a nosa diputada comarcal, Rosana Pérez, e o director de infraestructuras alega que non se poden soterrar as tubases de telefonía no leito do río Tambre porque é rede natura. Pero, curiosamente, este señor que tivo ben informarnos do seu currículum nesa comisión e nomeou que viña anteriormente de Aguas de Galicia, pois resulta que ao esteiro do Tambre están vertendo as aguas residuais sin depurar todas as aldeas que limitan co Tambre. E iso non lles importa. Aí non é. Pero soterrar un cabo de telefonía que xa mirás a min que mal vai facer porque é unha actuación única, esa está, para eso si se excusan para facer pois unha auténtica degradación dun ben patrimonial tan importante. Eu, a persoa esta de patrimonio, e despois en entrevistas posteriores que tivemos, sempre poño o mesmo exemplo. Que faríamos todos os galegos e galegas se formigonaran a praza do Obradoiro? Seguro que estaríamos todos ali defendéndoa e teríamos parado esa aberración. Parece que polo feito de que a ponte en Afonso non este en Compostela ou nunha das grandes cidades, pois xa se pode permitir facer con ela todo o que se queira. E insisto, ca autorización do propio patrimonio. Ca autorización do propio patrimonio que lle dá 120 voltas a un particular para poder cambiar o tellado da súa casa porque está ao lado dun cruceiro. Ese é o mesmo patrimonio, a mesma dirección de patrimonio que está consentindo todo o que está pasando na ponte en Afonso. É incrível que o patrimonio descoñecese e incluso tivese que preguntar e incluso negase que existía o peitoril anteriormente cando se documenta en fotos, é dicir, nin sequera ese traballo de documentación mínimo para poder restaurar un monumento histórico levaron. E despois, o de recorrer á rede natura cando lles convén tamén é dicir,
utilizan o marco institucional cando lles interesa para o que queren. É que, claro, é que, mira, justamente ahora nós tamén temos unha problemática aquí no Concello de Outex, que é a instalación dos parques eólicos. E dunha cousa xa pasamos a outra. Bueno, pois as líneas de evacuación dos parques eólicos de Negreira, Mazaricos e Outes van pasar sobre o esteiro do río Tambre. Para iso non é Rede Natura. O sea, é o que dis, non? É Rede Natura cando a eles interesa, pois, agarrarse. Que non, que isto non ten justificación nin desculpa ninguna. Nós agora, ao marxen da degradación histórica e estética que se pode ver xa agora na Ponte Nafonso, porque están a piques de rematar, o sea, quedanlle nada, 2 metros de colocar os peitorís e esa está rematada. O marxen deso, nós agora o gran medo é o sobrepeso que lle están metendo a esa Ponte Nafonso. Claro. Porque justamente ese peitoril vai no voladizo da ampliación do seu día, bueno, pois eso, a principios do século XX. Ese voladizo non está sobre a parte firme dos arcos. Claro. E logo, bueno, que os tallamares, que, como ben ti decías, Ricardo, eran o elemento distintivo e o realmente a resaltar nesta ponte. Ti vas por riba da ponte e son piscinas, porque acumulan a agua, e se os ves de frente, quedan totalmente comidos por este peitoril, e ahora mismo pasamos de ter unha fermosa ponte na desembocadura do río Tambre a ter un paredón de pedra, é o que se ve. Outro tema que me interesaba moito é o de como se foi xestionando a rehabilitación, é dicir, o acceso ao proxecto, o aumento do orzamento, porque houve aí unha serie de cousas extrañas, non que non son habituais nos procedementos de rehabilitación de monumentos, que quería que me comentásades un pouquiño, non? O proxecto non foi exposto como é normal que se faga, non? Nos concellos. O proxecto expúxose en Santiago de Compostela a nivel consellería, pero non houbo un anuncio activo por parte do Concello de Outes e do Concello de Noia de aquí está o proxecto, aquí se pode vir a mirar, e, polo tanto, digamos que legalmente fíxose o período de exposición pública no senso de que sí, que foi anunciado para quen se lea o DOGA todos os meses ou todos os días e o poida ver e poda chegarse a Santiago, pero vamos, incluso nós que sí que estamos no día a día da política municipal e creo que ademais bastante atentos a este tipo de temas, pois cando nos demos conta xa pasara, non, a exposición, pois que máis que un veciño, pois por exemplo, de Ponte Nafonso ou tamén de Outes, de Noia ou de calquera concello da comarca ou do país que pois pode estar interesado no proxecto, non? Polo tanto, bueno, fíxose todo o posible por saltar ese período de exposición. E despois, digamos que, para empezar, o proxecto, isto me parece que é unha cousa que tamén debulla ben o problema, non? O proxecto chamase reparación e posta en valor da Ponte Nafonso. Non se chama restauración do ben patrimonial ou do ben medieval da Ponte Nafonso. Reparación e posta en valor da Ponte Nafonso, insisto, e ademais, bueno, pois xa se ve que tan reparación e non restauración é, pois que incluso pois non houbo por parte de patrimonio ese seguimento de tan sequera darse conta de que é unha ponte do século XIV, que pois no século XIX perdeu os tallamares, logo se fixo isto, logo se fixo aquelo outro, non?
trátase como un ben recente e dáselle unha calidade de reparación que non é acorde coa importancia dunha das pontes medievais con maior número de arcos de todo o país. E logo, así, moi sustintamente, a min gustaríame facer tamén fincapé en tres cosas que me parecen chave. Como dicía María Xosé, pídese unha comparecencia para pedir explicacións e quen vai ao Parlamento a dar explicacións, poucas dou, pero é o director xeral de infraestructuras. Entón, cando un grupo político do Parlamento, neste caso o BNG, pide unha comparecencia para dar explicacións sobre o proxecto ou a execución do proxecto de Ponte na Afonso, e quen acode é o director xeral de infraestructuras e non é a directora xeral de patrimonio, aí xa nos están dando unha chave moi clara de cal é a consideración que fan do ben. Logo, outra chave que me parece moi importante é ese tipo de actuacións urbanísticas que non teñen para nada en conta a poboación, a xente do lugar. Pero se todo o mundo en Ponte na Afonso é plenamente consciente de que aí había unhas tubaxes, había unhas canalizacións, había unhas grapas, pero faise un proxecto seguramente a golpe de, non vou dicir de Google Maps, pero sí de programas de xestión xeográfica, non? Faise un traballo a nivel de plano, pero non se empapa de como debería de ser ese urbanismo ou esas restauracións máis democráticas de parte do coñecemento local, non? Que seguramente non nos atoparíamos con este tipo de problemas de non coñecer que hai tal canalización, que hai tal cousa, e despois teñan que improvisar ao longo da execución. En ese senso, o mesmo, non? O proxecto non está a ser executado por unha empresa especialista en restauración. Íamos preguntar iso, precisamente. Eu non teño nada en contra da empresa que estea a facer, gañou un concurso e aí está traballando. Paréceme moi ben, a culpa non é deles, máis alá de que alguén poida pensar que puderan ser máis coidadosos nisto ou naquelo outro. Pero o principal culpable é quen, como xa vimos dicindo, lle dá esta consideración a un ben patrimonial como a Ponte na Afonso, e non nas plicas, cando se fai o concurso, non pon como condicionamento que teña que ser unha empresa acreditada en proxectos de restauración e non unha empresa de construción cualquera, non? Entón, a raíz disto, pois nos vemos con todos os problemas, non? En primeiro lugar, a elevación do firme. En segundo lugar, como esa elevación do firme xenera esas piscinas, non? Para quen pois igual non coñece a ponte, os triángulos, que son os tallamares, están un firme a nivel inferior, entón iso pois fai que se estanque a auga. Pero é que para solucionar ese estancamento de auga, collen e furan a pedra, pero non con coidadiño, nin nada. Furouse a pedra como se fose unha pedra calquera, unha pedra, bueno, pois que teste no xardín da túa casa. E despois, alén diso, claro, cando xorde todo este problema, collen, paralizan a obra, que a min parece moi ben que a teñan paralizado, se fora para facer un novo estudio de como había que solucionar os problemas, pero non, plantean poñer uns tallamares que se suben. Pero é que ademais de esconder, isto só falamos, non? Que os tallamares, os peitorís esconden os tallamares, é que os peitorís non teñen ningún tipo de encaixe entre os tallamares, é dicir, unha peza non encaixa con outra, está a diferente altura e son dous o tipo de pedra é diferente, non? Ademais, diferente un do outro, non hai un encaixe entre unha cousa e a outra. E incluso as juntas, o sea, o que está totalmente separado, dando unha impresión totalmente mala. E logo, pois as, digamos,
os encintados, non? Os encintados que se fixeron durante a propia pedra, pois teñen un aspecto pois que se nota, como dicía, por eso apuntaba como unha das chaves, que se nota que non o fixo unha empresa especializada. E volvo a recalcar, nada en contra de ningunha empresa que gañou un concurso, senón en contra de que non se puxera ese condicionante. Ten que, a ver, somos un país de canteiros, somos unha comarca de canteiros. Entón, pois non se entende que non haxa uns canteiros que traballen a pedra, que a corten a man e que deixen un aspecto e se faga un traballo de restauración pois como era merecido por este ben do século XIV. Ben, e como vedes, vai continuar, vai se rematar a obra, vai quedar así, non hai ningún tipo de maneira de que arranxen a desfeita que fixeron aí? Como vedes Bueno, como che decía antes, a obra está a piques de rematar. A min agora, quero dicir, co cabreo que ten a xente, sobre todo daqui da comarca, e a xente que pois fai un pouco seguimento do tema de historia e de monumentos e tal, a min gustaríame ver quen é o valente que a ven a ir a inaugurar. A ver a quen manda. Gustaríame verlo, pero bueno, algún virá, seguro. Por parte dos dous concellos, nin do de Noia, nin do de Outes, houbo ningún tipo de movimento para parar esta desfeita. Nós, xa no seu día, pedimos a paralización cautelar tanto ante Patrimonio como ante a Consellería de Infraestructuras, pararon no mes de decembro e retomaronas a primeiros de febreiro ou algo así. Bueno, nós, visto que seguían para adiante e que as decisións e as modificacións do proxecto non facían máis que bueno, pois engadir o que falábamos antes, non? Outro intentar tapar o erro anterior, non? Erro sobre erro para ver se así conseguían pois tapar un pouco a aberración que estaban acometendo. Pois non nos quedou máis remedio que acudir á Fiscalía, non? É o que estamos facendo. Denunciaremos esta obra, esta recuperación e posta en valor que se chama o proxecto en Fiscalía. Estamos recopilando toda a documentación, todos os informes necesarios e nós temos moi claro que nós imos a defender a Ponte na Afonso e o patrimonio do noso país hasta as últimas consecuencias. Bueno, pois entón a xusticia dirimirá pois se foi unha actuación acorde con como se merecía a Ponte na Afonso ou non, non? Bueno, se teñen que outro día abaixo na obra decíanos un veciño chorando, un veciño de aquí decíanos, que aparte un veciño que foi construtor, decíanos por min que se gastaran outro millón dos impostos de todos en arreglar esta desfeita, pero que non a deixen así. É moi triste, non? Que ver como degradan así o noso patrimonio, porque ao final é unha maneira de... É a mostra de sentir un país, non? E de poñer en valor o teu. Eu creo que son esos tipos de actuacións que nos dan un pouco pois a línea, non? De como queren a súa terra e como coidan o seu. Pois malamente neste caso, non? É curioso que aquí, como apuntaba Ricardo, hai obradoiros de pedra, tanto no Concello de Noia como no de Lousamen tamén, no da Serra sí que non hai ningún obradoiro de pedra, pero teñen feito rehabilitacións e restauracións pois de quitarlle o sombreiro en obras bastante máis pequenas, non? Sin embargo, pois neste caso non se tivo en consideración para nada. Está aí facendo, pois iso, unha obra, como decía o compañeiro, unha constructora que nós nada en contra temos dela, ela sigue as líneas marcadas polo proxecto, pero bueno, o sea, que se están consentindo. Antes facía mención, Ricardo, ao encintado, non? É que, o sea,
chega hasta o punto de deixadez tal, hai dous colores de encintado, pero na mesma pedra do tallamar, é como se lle acabara o que é máis claro e foron a por unha e dixeron, pois telo escuro, pois tremo escuro, que me vale o escuro tamén. E xa está, non? Todo valeu nesta restauración ou nesta recuperación que lle chaman eles. Bueno, eu creo que é unha obriga de todos os galegos e de todas as galegas. A xente da comarca sí, pero de todos levantar a voz e dicirlle, mire, non vamos a consentir, primeiro, con nosos impostos que fagan vostedes o que queiran, e segundo, que ese casi millón de euros, que é no que está prácticamente orcementada esta obra, que nós sospeitamos que a día de hoxe debe estar por riba, porque casi nos 800.000 euros estaba ca varanda metálica. Eles din, en comisión parlamentaria, din que non se encareceu. Bueno, xa aparecerán os números máis tarde, porque a pedra esta non creo que lle servir a ninguén sin un sobrecosto. Entón, nin leva un mismo... E logo, bueno, nas condicións, como dicía Ricardo, que están poñendo. O sea, eles o que están facendo literalmente, de feito, velos traballar e o que fan é arrimar unha pedra a outra. O sea, nada máis. O sea, chegan co bloque de granito, arriman ao tallamar e aí queda. Bueno, non hai ningún tipo de aclarar que traballo. Se gastaran un pouco máis, unha vez xa fan o investimento, pero realmente o resultado fora un traballo de obradoiro, un traballo de cantería, un traballo coidadoso, eu creo que a xente o agradecería, é dicir, bueno, pois en vez de 700.000 e algo, non, que era o importe polo que saliu o concurso, pois fan unha adenda, aproban unha adenda e fan as cousas estudiadas e pouquiño a pouco, e salisen 940, eu creo que a hora de facer o investimento, polo menos fai no ben, non? Pero o que creo que aquí hubo unha saída para adiante tras outra. A pinta de toda. Un nivel de a ver como arranxamos isto, entón ahora xa non poñemos a varanda, ahora poñemos o peitoril, pero o peitoril poñémolo subido, nunca, non sei, non sabíamos que era unha ponte medieval, ahora vámonos á historia para xustificar que o estamos facendo con... Hai unha serie de incoherencias, unha serie de cambios, e insisto, a ver, a min se houbera un sobrecusto para valorizar realmente o ben, a mí pareceríame ben, vamos, porque creo que o merece. Sí. A ti é calquera veciño, creo que calquera veciño está de acordo con eso. É que é moi triste porque cando levantaron o conglomerado, por eso decía antes que era unha ponte que sempre tivo mala sorte, non? Porque aí, bueno, dedicaronse a asfaltala como se fora, pois, unha estrada calquera, sin ter en conta que era unha ponte medieval, e, bueno, era a gran promesa en todas as eleccións, cada vez que había eleccións na Xunta de Galicia, Feijóo prometía pois acometer esta restauración. Bueno, pois cando por fin levantaron o conglomerado, todo o que había encima, eu teño que confesar que chorei de emoción cando vin as lousas orixinais da ponte na Afonso. Eran impresionantes. Para logo, 15 días despois, ver unha formigoneira, un camión formigoneira, tirando en riba desas lousas, sin ningún tipo de pudor, formigón. E por riba do formigón tuveron que traer, bueno, pois, as beiras de pedra cortadas de taller con disco, o sea, sin ningún tipo de tal, para poder encaixar aí o que iba a ser a varanda. Pero claro, víronse con que eso se lle foi de madre e que a varanda, para dar a altura reglamentaria, tiña que quedar moi por riba dos tallamares.
E iso iba a ser unha auténtica aberración, que ahora xa o é, pero o outro non había por onde collelo. O outro non había por onde collelo. Por iso, eu, a verdad que me gustaría que, porque hai voces aquí na zona que din, mellor era que o deixaran ca varanda. Eu creo que a xente non é moi consciente de en que condicións iba a ser posta esa varanda. E iso tamén é o problema. Bueno, non creo que non temos moito máis que dicir, ou pola miña parte, o sea, isto é un auténtico atentado patrimonial, unha aberración contra o noso, sin máis, pagado por todos nós, por non molestar e por non meter en gasto a toda a poderosa Telefónica, que obligarlle a levantar unhas tubaxes, e consentiron, tanto dende Patrimonio como dende as consellerías e dende os propios concellos aos que pertence esta ponte, que se fixera, pois eso, unha degradación dunha ponte histórica que curiosamente a levaban como reclamo todos os alcaldes da comarca a Fitur e non moveron nin un só dedo por defendela. Eu creo que é moi gráfico de cal é o método de funcionamento desta xente no país, que é o desleixo absoluto, é o silenciamento informativo para que non se saiba o que van facendo en cada zona. Entón, unha persoa da Cañiza descoñece o problema de Ponte Nafonso e os de Noia ou outros descoñecen a mellor outra barbaridade que están facendo ali. De todos os xeitos, o de Ponte Nafonso é especialmente grave porque é unha das pontes, é patrimonio e ademais é un dos símbolos do país. É dicir, a vosa comarca coñécese precisamente como a nivel simbólico, precisamente pola ponte. Agradecemos moitísimo a disposición, digo porque se ímonos ir, pero de tempo. César, xa sei, eu só quero resaltar e dar as gracias públicamente a unha plataforma, a unha páxina que apareceu recentemente nas redes, que é Salvemos Ponte Nafonso, que non descoñecemos quenes están aí detrás, pero quenes sexan, gracias polo seu apoio, pola súa axuda, e benvidos sexan nesta loita que, dende logo, tanto dende o BNG de Outes como polo de Noia e polo BNG a nivel Parlamento, non imos parar hasta que se faga xustiza ca Ponte Nafonso. Pois, obrigadísimo por darnos este vosso tempo, por contarnos o que está pasando aí, polo vosso compromiso tanto co país como co pobo que representades. Obrigado a ti por a verdade, por considerar este problema, por considerar a importancia que ten este problema, porque a verdade é que, como ben dicías, é unha ponte medieval, unha das pontes medievais con máis arcos do país, é un verdadeiro símbolo e, polo tanto, bueno, pois nada máis que dicir que Galiza Libre que se teña interesado e teña feito esta entrevista, pois é para estar moi agradecido tanto como portavoz do BNG en Noia como por veciño e amante da Ponte Nafonso, como seguro que estas palabras tamén as podería dicir igual María Xosé. Pois quedamos para outra, cando pase outra cousa, avisade que nós sempre a vosa disposición, de acordo? Agora xa temos aí nos contactos e iremos sempre informado. Moitísimas gracias, César, de verdade. A vos outra vez. Un placer, chao.